As Olimpíadas Galegas de Formación Profesional contarán coa visita de 95 centros escolares, entre os que hai 4 centros da Barbanza. Un total de 95 centros escolares galegos asisten dende onte ás Olimpíadas Galegas da FP Galicia Skills 2018 que rematarán o venres na Feira Internacional de Galicia a Banca, organizadas pola Consellería de Educación, Universidade e Formación Profesional. Os preto de 5.500 alumnos e alumnas poderán presenciar as competicións en cada unha das skills e coñecer a actividade que se desenvolve nos centros que imparten estas ensinanzas. Compre salientar que, a maiores da súa participación no certame, 15 centros galegos ocuparánse dos servizos do evento. O obxectivo das Galicia Skills é poñer en valor o labor dos centros, do profesorado e do alumnado da FP Galega. Os gañadores das diferentes destrezas representarán a Galicia no torneo nacional que terá lugar en Madrid o vindeiro ano. Entre os centros participantes hai varios do Barbanza, o IES Espiñeira de Boiro, o IES Félix Muriel de Rianxo e de Ribeira, o CIP Coroso e o IES Lelia Doura. Nos máis de 10.000 metros cadrados habilitados no recinto de Silleda, os 137 alumnos participantes de 52 centros públicos de formación profesional medirán as súas destrezas en 26 modalidades ou skills formativas. Haberá tamén obradoiros de imaxe persoal, drones, artes gráficas e hospital de robots, así como demostracións de realidade virtual con simuladores e 3D e cociña innovadora. As competicións desenvolvense dende o mércores ata o xoves. Os gañadores coñeceranse na gala de entrega de premios prevista para o venres. Recibirán medalla de ouro e prata ao alumnado que demostre maiores destrezas na súa modalidade. Pero só os primeiros de cada categoría competirán en Spain Skills 2019. Dende a súa primeira edición, en 2010, foron xa 313 os alumnos e alumnas que participaron nesta competición de carácter bienal e que chegan este ano á súa quinta edición medrando con respecto a 2016 tanto no número de competidores como de competicións.